Que tal, compis, como estades? Como estades? Eu aí ando, Oxe, que deixan curro. Acabouseme xa a boa vida, o soldo constante. E de feito nada, pois mira, aproveitando que xa quedaba sen curro, eu dixen, mira, por que non falar de precariedade? Non así, a falar un poquinho das profesións, de como nos está indo a xuventude. Porque sí, eu sigo sendo xoven e guapa, de todo o que queirades, como nos está indo. Así que nada, non me lío máis. Imos aló. E aquí teño o meu compi, como sempre. Como estás, cariño? Ben, creo. Bueno, é como cando me pregunta a psicóloga, isto é un poquinho, bueno, Ben ou contoche? Eu digo isto. Nah, eu creo que ben, de todas as movidas da miña vida creo que non é a peor, así que Non, home, estamos moi ben. No, vamos a falar de precariedade porque mal de moites con solo de parves, non? Sí, entonces, e aparte creo que é un tema moi interesante e moi deste momento. Efectivamente, estábamos aquí falando antes de gravar con xente moi interesante que, bueno, procede que... Procede a presentar os convidades. A miña dereita teño a Emi Laxe, investigadora da USC e máis estudante de farmacia. Correcto. Como estás? Que tal? Boa tarde, como estás? Moi ben. Benvido. Eu tiño un amigo que dicía Eric, decía mal de moitos, problema estructural. Oh, guau, me lo compro. Moitísimo, Cuidado. O sea, nada que ver co outro dito. Gústame moitísimo máis. Grazas. Pois benvide. Dilo, tato. E aquí pola miña esquerda teño a María Muleiro, xerente de AGE, Asociación de Jóvenes Empresarios, e ademais periodista. Como estás? Hola, benvidos. Bueno, benvida eu tamén. Benvidos todos, que levamos moito tempo sin aparecer por aquí, así que está ben. Benvides. Moitas grazas por convidarme, encantada de estar hoxe aquí con vos. Que ben, pois nada, pois aquí estamos. Imos falar deste tema. Eu quero empezar máis que falando de precariedade, que xa imos introducir o tema en 30 segundos. A min gustaríame preguntarvos, así para empezar un pouco alegres, se recordades cal foi o voso primeiro traballo. Así que digades, me acordo yo deste trabajo, mucho. A ver, primeiro traballo en plan bo ou en plan malo? Primeiro, as dúas, veña, a tope. Ya empezamos bien. A ver, eu creo que o primeiro traballo nunca olvidas ao final, porque pois ese entrar no mercado laboral, pois creo que para todos, bueno, igual alguén ten unha experiencia maravillosa, seguro que sí que as hai, pero creo que para todos, pois polo feito de ser novo, de pois verte inexperto, non saber de que vai a vida adulta, por así decirlo, pois é un aprendizaxe, polo menos no meu caso. Entonces, sí, podo dicir que o primeiro traballo, ademais de ser o primeiro, foi bo e malo, que quizáis non o pode dicir todo o mundo, pero gústame sempre ver a parte positiva porque sí que me atopei con moitos problemas, sí que pois eu chegaba a casa chorando e miña nai dicía, vaite de aí, por Dios. Pero bueno, a parte positiva é que pois non me fun, dixen, tes que ser valente e acabar, pois aprenden moitas cousas, a verdade. Entonces creo que pois o que me formou laboralmente e persoalmente pois foi acabar e dicir, pois, mira, todo o que aprendino por min mesma e agora, pois, enfrontei todos os seguintes traballos de outra maneira. Bueno, eso é moi entonces, sí, é a parte moi positiva porque, pois, creo que ao final tamén é unha mensaxe que lle podes dar á xente nova, decir, ainda que teñas problemas, que os temos todos, o primeiro traballo, pois, vai a ser moita aprendizaxe, moi de golpe, pero pois é a parte positiva, que vas a aprender. Como dicimos, pois a golpes aprendes na vida, pero aprendes, que é o importante, creo eu. Sí, bueno, molaría non ter que aprender a golpes, a verdad. Pero, sí, molaría, pero bueno, sí que igual turrar, tirar un sí. pouco máis, bueno, sí, claro, por lo menos aprendes, eu creo, a saber o que non queres. O que non queres para o futuro. Vale, me he comido esto, pero nunca más. Una y no más Santo Tomás, que digo yo. Exactamente. Estamos con refráns hoxe, Estamos hoxe que non paramos. Venga, vamos. Dalle. Emi, contanos, cal foi o teu primer traballo, así que recordes. Pois, bueno, a ver, tan difícil de recordar non é, que tampouco teño aquí 180 anos, pero... Como que non? Pois mira, o meu primeiro traballo foi en hostelería. Wow. Como de moita xente. Temazo ese. Que, bueno, en fin. E bueno, a verdade é que ao principio trataronme ben, no sentido de eu nunca traballara en hostelería, entón claro,
non naces aprendido, e bueno, tes aí un proceso e tal. En ese sentido, tuveron moita paciencia comigo, verdad? Que eso está moi ben. E tamén porque con quen eu estaba realmente era o fillo do xefe e era da miña edad, entón, bueno, pues, ao final tamén se facía máis lavadeiro e o sea, para que lle agradezo pues, a súa paciencia que tivo comigo. Pero, bueno, ben, a verdad que a hostelería en xeral e no me caso meu en particular, pues bueno, ao final ten as súas cousas, sempre acabas facendo máis horas das que asinas. Sí, como vida. E bueno, e como moi ben dicides agora, pois sí que tes esa idea do que non queres ou de certas cousas ou de certas condicións que dis, vale, isto anotado na lista de non. Cousa, claro, no caixón de ni de coña. Correcto. Ni de coña. De, Outra vez non, si poido cariño. evitalo, efectivamente. Exacto, se non me queda remedio, pues bueno, veña, vale, abrimos o caixón, pero se pode evitalo. Efectivamente. Cuidadito. Despois. Estás moi calado. Sí, é que estou moi atento. É que, buah, están mencionando unhas cousas que... É que claro, é que isto é todo un tema, Creo que é mellor que este calado hoxe. No, vimos aquí falar e debatir deste tema tan interesante, é que así, é un tema que para min, a min críspame moito moitas veces, e que xúrdeme moitísimas contradiccións a nivel de bueno, pois mira, aquí como moi claro, non, o que falábamos de hai que aguantar, non hai que aguantar, bueno, pois tamén como te afrontas, non, o traballo dende cando eres moi nova. Eu empecé a traballar moi nova, empecé con 15 anos, entón, claro, de repente non é o mesmo eu traballar con 15 anos, que fas unhas horas en negro, e non sei que non sei canto, que agora cos meus 32. Ou como afrontar igual un cambio de profesión, porque vos, por exemplo, sempre tivechedes claro unha mesma vía de profesión, ou de repente dixechedes, buah, mudo, chao, hasta luego, quero outra cosa. Bueno, no meu caso, claro, como fun facendo un pouco a carreira por fascículos, pois realmente nunca tive un traballo remunerado da miña carreira, pois eso, ata que próximamente, que espero. Entón, claro, pois sí, bueno, tuve máis traballos que a Barbie, porque porque, bueno, Come on, Bobby, let's go, É Bobby. que pareceme un referente increíble, o sea, honestamente. É que non me digas que non. Entón, pois mira, así de cousas así máis distintas, poido che dicir, mira, eu traballei na administración da universidade. Volveremos a iso outra vez, porque eso... no, é que isto ten Eso quero abrir. isto ten un melón. Traballei na administración da universidade, traballei en hostelería, traballei de azafate, chamalle, que esta persoa que o mesmo colle un café que Eu eso chamolle producción. Pero pode ser azafate tamén. pode ser, era como un festival, non era un festival, pero era tipo festival. Sí, entón é tipo producción, pero debe de ser o meu. E bueno, eso, fui unha vez de unicornio nun desfile. Vamos. Nun desfile. Highlights. Nun desfile en Berín. Do orgullo. Do Antroido. Carta, un Nadal, tío. Carta. En fin. Pero bueno. carta dos Reis Magos ou carta No, 7 de bastos? No, ojalá. Carta 7 de bastos, non. O carta do tarot, non. Fun carta de Reyes Magos. Non me digas. Sí. Estás de broma. Foi divertido, pero Wow. Esto non é importante. Siga aí, Evi. É que igual Perdón, perdimos en curro. inciso. Cámara, gracias. Por favor, contratade a Antía. Xa fixo moitas cousas na vida. Traballou con 15 anos. Fixo de carta. Está facendo unha obra moi guai que, bueno, cando vexades isto xa non estará Claro, vendose. xa perdín o traballo. Xa perdeu o traballo. Non, acabouse o contrato, non Claro. perdín. Estamos do pasado dicindo vos por presente que a Antía xa non ten un curro. Entón, por favor, para evitar que volva a ser carta, que esta rapaza fixo moitos sacrificios na vida, por favor, contratade a Antía. Mi Foi contratade divertido, teño que dicir. nunha farmacia, sí? Exacto. A María non, que a María xa anda aí, non? Eu teño suficiente. Xa ten suficiente, por favor. Unos tanto y otros tampoco. No. Bueno, outro melón que imos abrir máis adiante, a xestión do estrés. Dios. No, espera, que estamos indo moi... É que eu estou infartando un minuto, A ver, Emi, queres acabar ese punto? Dime, amor. No, bueno, sí, e algún outro traballo, así, tampouco teño a vida laboral aquí, pero vamos, que traballei de moitas cousas. E eso, pois un pouco que o que iba saindo un pouco tamén dependendo, e que ao final eu tiña que compatibilizar cos estudos, entón ao final pois tamén Que xa outro. claro, é que eso, entón ao final pois ou centro o traballo en fin de semana ou polas mañás dúas polas tardes ou viceversa. Bueno, esa es, pero bueno, oye, estou aquí
Es mejor eso que morirse. Efectivamente. Non pasa nada. Podo facer unha puntualización. Eu vou dar a miña turra diaria, sí? Entón, eu aprendi unha A cousa. misa. Sí. Recentemente aprendín que nun traballo, como decía María, que chegaba chorando a súa casa e a súa nai decíalle ese sitio é unha mierda, Sí. ¿no? Pois bueno, pois igual que a María estaba hasta as narices, María, tú final marchaches ou botaronte? No, yo acabé mi contrato y me fui a mi casa. Vale, acabou o contrato. Entón, eu entendo que a saúde mental é moi importante, pero mis chulis, tedes que saber unha cousa. Si marchades dun traballo, non tedes dereito a paro. Se marchades dun traballo, marchades cunha mão diante e outra detrás. Entón, eu recomendo que fagades o que tiades que facer. Pero, bueno, si vos fan a vida imposible, como se fai en moitos sitios en Ourense, ¿no? Bueno, pódese poñer unha denuncia, podes ir ao sindicato, pódese falar co resto da plantilla, Sí. débese falar co resto da plantilla, debemos empezar a falar do que cobramos abertamente, porque te das conta logo de que os contratos son distintos, bueno, unha movida. Entón eu sempre recomendo que cando tiñades un descontento deixedes constancia por escrito, nada de xuntarse coa xefa, como puido facer alguén nesta mesa en algún momento da súa vida, que foi unha decisión moi mala, para decir, sabes que estoy descontento. Entón, para que che digan, si, espera que anoto nunha berza. Entón, nada. De cara a un xuízo, a xueza probablemente pida referencias escritas. Entón, deixade todo constancia por escrito, vale? Mails e esas movidas. De nada. Empregade aos organismos, as organizacións e a xente que pode axudar para solventar este tipo de Sindicatos. casos. Os sindicatos, claro, que están para iso. Claro. Eu recordo a primeira vez que fun a un sindicato a pedir axuda que hasta me sentía mal, porque era como, é que claro, é que eu vou abrir este melón xa. Aguantar ou non aguantar? Esa é a cuestión. Depende da necesidade. Da necesidade, que sabes, creo que todo o Sobre mundo todo, temos, vaya. creo que todo o mundo en maior medida ou menor medida temos necesidades, no? Todo o mundo ten que chegar a fin de mes, todo o mundo quere ou pagar un alquiler ou pagar algo a plazos ou o que sea, no? Pero a necesidade non pode ser unha xustificación para que che pisen por encima. No, Entón, evidentemente. canto menos tes que perder, máis tes que defender, no? Entón, eu por eso propoño que, bueno, que nos asociemos, que nos falemos entre nós de maneira horizontal. Quen se beneficia de que a plantilla non fale a xefa, non é... Tamén é certo que eu creo que igual houve un cambio, bueno, evidentemente un cambio xeracional de todos as persoas da nosa quinta, non? Que entramos no mundo laboral e que tamén temos unha capacidade máis crítica e unha reflexión sobre a saúde mental ou sobre como nos pode repercutir o traballo a nivel propio, non? Porque como, a ver, vivimos para trabajar ou que movida. E que igual antes non había, non? Eu recordo o meu pai falar de movidas de curro, en plan, oi, estou fastidiada aquí, tal, non sei que era, como non, tes que aguantar, é como é o teu traballo, jefes tes, sabes, é o que hai, tócache, entón é como, bueno, igual. Pois eu vou che levar a contraria, porque eu creo que antes a xente manifestábase por ben, o sea, non por ben menos, pero a xente non sei que pasara en Vigo nos 80, a folga do metal, a folga do naval, non teño ni idea. Do metal. Do metal. Bueno, quero decir, aí hubo de todo. Quero decir, aí vino la policía, sabes? Entón, pareceme triste que demos por feitos os dereitos e que non... Bueno, xa tú caturra. Bueno, ya me callo, pero madre mía. E do sindicato. Por favor, gracias. Bueno, pois aí podemos tamén incluir, non, esta pregunta de que como vedes vos a precariedade e se pensades que é algo que co tempo estase acentuando máis ou estamos vivindo un momento moi bestia de precariedade ou non, ou cosa nosa ou que... A ver, eu creo que hai un pouco de todo. Sí que é verdade que creo que, por exemplo, xa un pouco máis aló da miña experiencia, pero tamén na miña, hoxe en día sí que temos moitas opcións, por exemplo, saes dos teus estudos, pois hai becas, pode ser un becario, pode estar en período de prácticas. Creo que sí que é verdade que, por unha banda, temos a oportunidade de ter unha experiencia laboral, pero non sendo un traballador en fixo, que ten as súas vantaxes, pero tamén é verdade que creo que nalgúns casos, non en todos, se utiliza moito pois para a explotación, por así decir. Aproveitas que é un becario para que sexa un traballador normal cas mesmas condicións. Creo que eso non pode ser. Entonces, sí que é verdade que temos moitas oportunidades, pero tamén hai que regulalas dunha forma correcta. Porque, a ver, unha persoa en prácticas que, pois eu agora, por exemplo, sí que teño algún rapaz conmigo, creo que hai que tratalo de outra forma, non é un traballador. Entonces, ti tes que ensinarlle que para o que está aí, el pode sacarche traballo,
pero o que non pode facer é ocupar un posto que ti tes que cubrir con outra persoa. Porque non ten todavía a profesionalización que debería ter, nin debe ter as responsabilidades que ten outro traballador. Entonces, sí que é verdade que, por exemplo, eu sí que o vivín e a min dábame responsabilidades dunha persoa que estaba de baixa e eu cubría un posto sendo un becario. Entonces, sí, aprendes moito da vida, pero é verdade que non son responsabilidades que ti tes, nin as debes ter. Non, é que a que precio, refírome. Exactamente, porque ti nin cobras o suficiente, porque en moitos casos nin cobras, nin che corresponde, porque é que non tes pois as capacidades, que non estou dicindo incapacitado, digo, non tes o coñecemento suficiente. Entonces non as debes ter. Entonces sí que é verdade que pois a min gústame tamén dar unha parte positiva pois á xente nova. Hoxe en día temos moitas oportunidades, pero tamén creo que hai que regularas dunha outra forma. É o que creo. Non vin discursos tan bons nos Grammys. Moi ben, moitas gracias. Contanos, Emi, con respecto a todo este tema. Pois pasoume o mesmo. De feito, vou abrir, co vosso permiso, un melonazo. A tope. Que son, o que, bueno, non o vou abrir, vou estenderme o que acaba de abrir ela, que é o tema de bolsas empregadas como contratos en fraude de lei. Bueno, é que... Perdón, espera, é que eu son parvo. Entón, podes explicar eso con palabras que eu entendo? Pois o que dixo ela, Sí. rollo, ti estás debías estar contratado, pero és bolseire e faz o traballo dun traballador, Sí. dun persoal, pero sin un contrato. Exacto. Eso é fraudulento, porque as relacións laborais teñen que ter un contrato, e ti non tes un contrato, por tanto é fraude de lei. E se tes sorte Perdón, cobras... Feito por non sei, universidades este fraude de lei. No meu caso, sí. Bueno, no meu non. Está tamén, como No se meu- chama esta? Había unha axuda a bolsa, non me acordo. A Gale Europa. Estas tamén son bolsas de contratos Eso non che sei dicir porque eso era unha... Buah, mi má, Gala Europa. Que eso que ibas a por aí, a Irlanda ou por aí, a facer Que non sei o que, pero no, igual estou me equivocando. Eu era como contratos que, sí, podías marchar fora ou quedar na comunidade autónoma. Pero bueno, que básicamente era, estás traballando con, pues, esto. Por 400 euros estás traballando pues, 40 horas a semana. Mira, 35 ou 30. hai que queres un pouquiño máis. Quero dicir que 400 euros non te van quitar de pobre corazón. O sea, por favor, basta Sí, esta o que movida. pasa que o tema non é, o sea, non é cousa, non? O sea, eso creo que é unha cousa do sistema. Xa, é pero unha temos que cousa aprender a confrontar. Dos empresarios que dicen, bueno, se podo contratar a este señor por 400 euros. A ver, que eu, por exemplo, nese sentido, creo que a culpa está en como as empresas utilizan esa ferramenta. Eso é, claro. Porque, a ver, si que é certo que a universidade, pois, igual sí que debería ter un control máis exhaustivo de como se desenvolven esas becas, pero ao final o que está contigo é a empresa. Entonces, eu, por exemplo, no meu caso, sendo becaria, outras compañeiras que saímos da universidade ao mesmo tempo, utilizando a mesma ferramenta, tiñan unhas condicións inmellorables, porque a empresa, pois, por exemplo, nesta beca, a beca dábache un salario de X, pois non sei, 5 centos e algo, a empresa era a que decidía que implementaba a maiores. Entonces, hai empresas que pois non implementaban nada, poñían 0 euros, e outras empresas si complementaban ese salario. Entonces, algunhas compañeiras miñas ganaban pois un salario mínimo e outros non. Entonces, sí que é certo que, pois, claro, son moitas veces as empresas as que non utilizan esas ferramentas dunha forma xeitada. Xa, pero que tamén hai que apretar as tuercas ás empresas, porque quero decir, non che van dar o que mereces porque o merezas, van che dar o que lles veña ben. O guapo de todo que esta peña logo faga marketing en plan, buah, mira que bien nuestra empresa, nos preocupamos por tu salud mental. Maribel, Bueno, sí. págame lo que me tienes que pagar y Ou ya me pago yo la psicóloga. oportunidades laborais. Fíxeme un apunte, Iván, dende outro lado, que eran as feugas. A beca feuga, é verdad, era esa que eu dicía. Sí. Ves, es que claro, E que é unha movida cositas. É unha movida La porque conocemos todos. Claro, é que eu sabía que Gale Europa era outra movida, que tamén é parecida, pero sí, Sí, que sí. eu sabía que era como algo que eu cando a primeira vez que souben desa beca eu flipei. Eu dixen, Dios de mi santa existencia, este é o que nos espera. Refirme, ata que collas un pouco de ritmo nun traballo. Sí, porque se non queimamos neumáticos, é no que nos espera. É que, mira, vou vos contar o sea, seguindo un pouco o que falábamos antes, eu denunciei a universidade. Moi ben. Vamos, venga. E fun aos tribunais e gañei. Vamos. Ole, ole. E fíxeno a través do sindicato. Moi ben.
Entón, secundo totalmente a chamada de Eric, por favor, xente, sindicaivos, É que é importante, fundamental. importante. E claro, que pasa? Que claro, o tema eu grazas ao sindicato, porque senón, pois imaginade, eu cesei xullo do 19. Estamos a, que? Abril, 24. maio do 24. A última sentenza, porque isto houve como 3 ou 4 xuizos, a última sentenza chegoume a semana pasada. Bueno. É que, claro, sí. Porque primeiro hai que recoñecer a relación laboral. Ratas dos. Despois de que recoñecer a relación laboral, que non cobrache o que tiñas que ter cobrado. Entón agora outra historia para cobrar as diferencias, que non son todas, porque resulta que a lei non che permite cobrar todo o que che deben. Ese é outro tema. Bueno, en fin. E despois que a universidade non actualizou as cotizacións, porque claro, non cotizas igual como bolseiro que como traballador. Entón, a túa empresa, neste caso a universidade, ten que pagar as cotizacións correspondentes á base de cotización establecida na sentenza ou donde seña. E claro, pois entre pitos e flautas, a última sentenza chegou unha semana pasada, 5 anos pasaron. Que error. Paciencia, amigos. Claro. Pero resólvese, non perdades a esperanza. Isto é importante, non? É que é importante. Sí, pero... Porque eu tamén no seu momento denunciei un curro levoume 1 ano e pico. Pero como hai que ter paciencia. Pero amigos, é necesario. Por sumarme a isto, direi que eu tamén denunciei un curro e estuve en meses no paro vendo as fucking estrellas para chegar a fin de mes. Pero foi ben, vale? Entón, saludos. Vale, imos cambiar así como rapidísimamente de tema. Al Sí, final sí, iremos fiando entre temas porque pasa sempre, pero así como por facer así un cambio. Que cambio? Es que... Perdón. É que antes, cando estábamos en off, voulle chamar, saíron como cousas así divertidas e apetéceme sacalas agora un pouco, en plan, cal foi a entrevista máis surrealista que tivéchedes? O sea, eu quero saber tamén as cousas positivas. Despois seguimos abrindo melóns, porque temos aquí melóns para aburrir, pero como para facer un entremés, non? En plan, meña, contádeme. Cal foi a entrevista máis surrealista que tivéchedes? Ou, que de feito de aquí poden ser cousas moi críticas, ou unha anécdota concreta, ou imagínate, pois mira, as preguntas máis estúpidas que me fixeron nunha entrevista foron tacata, tacata, tacata. 1, 2, 3, responde outra vez. Que empeza. Veña, dalle, que debe ser aí, que está No, pois fíxate, especificamente do resto podo che contar o que queiras, pero de entrevistas en concreto, a verdade é que foron bastante estándar. Ou seña, nunha tuve que facer unha redacción. A ver, pois eso xa non é estándar. Claro, eu supoño que será estándar po couso, ¿no? Pero claro, pero unha cousa persoal de dicir, tío, preguntaron sí, tuve esta que movida. facer, mira, ademais fora nun polígono industrial a entrevista. Wow. O cal sempre lle dá Como sempre lle dá un aquel de ameaza. Underground. Sí. Foi nun polígono industrial. E nada, eu fui ali á nave e dixenme, ves pola oferta e tal? Sí. E dixen, bueno, porque era en inglés tamén, non? Era para facer cousas en inglés. Entón, como, bueno, pues tens que facer unha redacción de 800 palabras en inglés sobre como venderías este tal. Porque era para atención ao cliente estranxeiro. E nada, e aí estuve facendo o meu writing. Ai, Dios mío, un Como se exame estuvera outra vez. na escola de idiomas. Volta ao É que cole, literal. sí. Sí, é que sentime na volta ao cole facendo o writing. O técnico do writing. Hello, my name is... Por certo, truco, suelen ser 10 palabras por línea. Digo, para que nos contedes todas. 10 palabras por línea. De media. Depende do Idiomas tamaño. que Ollo vida, truco, cariño. Claro. truco. Sí. Hombre, a ver, si estás aí escribindo para mí, pues no, pero... Contanos de ti. Pois eu a verdade é que así como raras non teño moita experiencia en ese sentido. Sí que é verdade pois que a veces preguntanche cousas que eu non, o sea, non lle acabo de ver a finalidade de que ti teñas que responder a eso para que pases unha entrevista de traballo. Entonces, pois é un pouco, sabes? Claro, cando che preguntan por que queres traballar nesta empresa? A ver, claro. A ver, José Manuel. Bueno, claro, é que Mi sí, favorita. Hai un sistema que se llama capitalismo. claro, se dis, bueno, é que quero comer, sabes? De que ¿En me gusta el serio? dinero, me gusta comer, el trabajo no, pero es lo que hay. Joder,
profesional non quedas, a verdade, sabes? No, Pero No, pero que queres que yo conteste? É que, madre mía, estas preguntas... Estoy traballando para un traballo random así, en plan. Dime que non queres facer unha entrevista sin decirme que non queres facer unha entrevista. O sea, e por que quieres trabajar? Non sei. Por que quieres tú non trabajar? sí, non sei, ou que defectos tes ou ti como afrontarías unha situación de caos? Gritaría. A ver, sabes? Chorar. Sí, a min gustame ser sincera, digo, bueno, eu primeiro tírome dos pelos e despois despois séntome todo vai pa diante, pero primeiro pois grito un pouco, sabes? Xa, pero que che están dando a entender, cando che din eso, di, Ya. que tal traballas baixo presión? E digo, home, pois non sei, se esta empresa vai ter menos xente cualificada que debe para poder lavar o traballo adiante, pois o mellor son eu que non quero estar nesta entrevista. Ai, encantaríame que tiveramos Sí. esa valentía para Ai, poder que facer. digamos Sí. unha cousa. Entrevista dual. Sí. Claro, hai que preguntar. Non, é que isto, mira, isto díxomo no seu momento unha colega, bueno, con respecto ao traballo de actriz, pero ás veces bueno, ás veces Está guapísimo. é extrapolable totalmente. Un ir a unha traballo máis. entrevista e fingir que eres outra persona. Vai. E aprender a decir no, O meu traballo de actriz, ser outra persoa en cualquier entrevista. Esto soy. Para entrar ao Leroy Merlin serviume o meu traballo como actriz. Bueno, o caso, que sí que é certo que ao final é un intercambio. É dicir, parece que os xefes están como eu entro a traballo nunha empresa, son eles o que me fan a entrevista, pero como ninguén nos ensina que nós tamén pomos límites. Efectivamente. E que como, pues igual te hago yo la entrevista a ti. ¿Por qué quieres a mí de trabajar? Yo. Efectivamente. Pero Con esas palabras. con sentido. El trabajo es tuyo. Bueno, sí, despois desta increíble redacción, Antía. É que teño a cabeza que xa non me atúo. Por que quieres trabajar a mí Vale, yo? non vou ter traballo nunca máis. Non pasa nada. Está No, a ben. ver, pero por este motivo... ¿Por qué tú querer a mí de trabajar yo? Digo. A ver, digoche unha cousa. Estás vendo en Ourense, ¿no? Que hai bastantes academias de inglés. Sí. De que non son inglés, son bastantes academias as que hai en Ourense. Estás vendo que a xente, pois, cobra lo justito, ou por un poquito por encima de convenio, como 3 céntimos por encima de convenio. No, pero quero dicir que se está vendo que a xente non hai profesorado. Por qué? Porque se renovan constantemente as plantillas, porque non se dá unha situación de intercambio de condicións xustas. Entón, pois... de que te extrañas, Maribel? Quero dicir, o mítico, non? De cando empeza o verán, ai, es que la gente non quere trabajar. Non, a xente non quere traballar por 4 perras, Xa. Ni para unha perra. Non quere traballar coas condicións que ti lle ofreces. Claro, é que Claro. ese é o tema. Entón, por favor, xente que entrevista, aprended a dar É que son condicións as boas. o tema son as condicións. Moitas veces non é que non queras traballar. Home, a ver, a mí se me dan a elixir, pues prefiro non traballar, claro, que me paguen igual Claro. por respirar, pero sí que é certo que, joder, pois igual queres traballar, o que pasa é que non queres traballar 16 horas nunha Efectivamente. cociña. Por lo que fora. Por lo que fora, o sea, cositas tontas, ¿no? O sea, yo que sé, por 1000 euros. Como están os convenios? Eu quero abrir o melón dos convenios. Que pasa cos convenios? Porque eu vexo os convenios de calquer grupo profesional e hai unos dineros aí, pero despois eso non é certo. O sea, ata que punto hai, pregunto, porque non teño ni idea, hai un vacío legal en canto a respetar os convenios, de eu podo pagar por menos do convenio si hago alguna trampa? Me miro a ti porque seguramente saibas bastante, sabes, de feito. A ver, en presente. eu creo que as trampas que saben non as sei, a verdade, pero sí que moitísima xente cobra por debaixo do convenio, pero aparentemente legalmente, porque ti tes unha nómina, sabes? Entonces, Que facemos? Hai un truco aí. Hai un truco que non sabe las trampas, non te preocupes, aí seu. Cambiar los números de convenio. Poñer tipes. No, Fora bromas, que? Sei de sitios nos que pasan esas movidas. Com? De que Coño, tú o pos- PDF do convenio pasa no Excel. No, fora En coñas. serio? En plan, de que tú pos na túa folla de horas entre as 4 salín as 8, collense un tipe, fan así, saliches as 7. E digo, ui, non sei como de legal es eso. Pois un dos trucos é claro, o que aparece nas tabuas salariais dos convenios corresponde a xornada completa. Despois ti faz Claro. a tal. O cálculo. Que pasa? Se eu che contrato 30 minutos, pagoche que 3 pesetas. Entón vai un pouco por aí o tema de que contratar a xornada parcial inda que teñas que sacar adiante o traballo dunha xornada Vale, completa. que é a mítica de fagoche un contrato por 10 xornada, horas, 15 horas, pero en realidade traballas pues, Claro. 750. Ou espérase de ti que
que saque o O, traballo sí, nesas nesas 10 horas, 10 horas. que saque o traballo de máis persoas, Sí, máis claro. horas. Ou empezan a Nos pasar quejamos de que somatizamos con problemas gastrointestinales. Claro. ¿No? ¿Qué digo? de que será. Pero cando tes un contrato pois, de xornada partida ou a media xornada, a muerte é a jornada partida. Amén. Cando tes algo así, empezan a salir logo deberes novos de debaixo das pedras, que como que aumentan as túas funcións, pero non tanto o salario, non? É como, non é correlativo. Entón, pois eso, un poquinho de amor propio, joder, non podemos estar aí dando todo, sabes? E que non nos recompensen. Porque empobrecer a nivel económico tamén empobrece a, Sí, claro. o ambiente laboral e o que tú queres dar. Eu cando me regatean para tocar nun sitio, é que non. O sea, eu non lle regateo a que me ven a arreglar o váter, sabes? Xa. En plan, José Manuel, que tal? Me podes cobrar eso 50 euros máis barato? Pues no. Ou sí, pero deixo que perda agua, sabes? Tú verás o que faz. Sí, Claro. sí, bueno, mira, pois vou sacar o melón tamén, veña, autónomos. Aí é un melonazo para pedir. Porque aquí hai aí que ti pides pagar. o teu salario, non? É como, vale, pois eu como autónoma facturo isto é o que costa o meu servizo, non? E como nos costa, bueno, a min polo menos costame tamén, non? De darche valor, inda que segas o convenio, sabes? Xa, Porque bueno. aparte con traballos puntuais é como difícil seguir un convenio. Sí, pero logo chega peche de trimestre e dis, igual hai que aprender a poner límites e precio. Que opinades dos autónomos? Recomendades ser autónomo? Como vedes? Sobre todo a xente nova. A ver, eu agora sí que vou falar de, bueno, profesionalmente, dende a parte optimista, eu non quero ser un pouco unicornio de colores, pero sí que é verdade que eu creo que, por exemplo, emprender, pois xa falando un pouco dentro de AGE, é algo que, sí, o autónomo ten moitos contras, pero sí que é verdade que creo que tamén teñen moitos puntos a favor, por exemplo, en canto a ti mesmo, a oportunidades, a xente está moi contenta nese sentido, de que ti desenvolvas a túa idea, de que ti pois leves a cabo o teu proxecto. Eu pois estou todos os días con eles, a verdade é que problemas temos todos, pero xa, por exemplo, a ilusión coa que saen. Nos, en AGE, por exemplo, temos un programa, bueno, un proxecto que pois sí que levamos a cabo pois cos mozos, sobre todo pois bacharelato, FP, pois ti intentas darlle pois unha semente de motivación de pois emprender, todos somos emprendedores dende que te levantas pola mañá. Xa levantarte é un feito de emprender a veces do máis costoso. Entonces, eu vexo moitísima ilusión na xente nova. A mí sorprendeume moito porque eu, pois, ata que cheguei a AGE, por exemplo, tiña unha visión moi diferente de eso. Todos vemos o autónomo a parte negativa. É o primeiro que ves, é o que se sabe dende o descoñecemento. Pero, por exemplo, a xente nova, podes decir, esa idea de desenvolver un proxecto van a tomar como un traballo de clase. Eu, cando os vin presentar eso, dicía, esta xente realmente, se lle das as oportunidades necesarias e non tantas trabas, desenvolverían moitísimos proxectos. E é xente pois, que quizáis non está no momento vital da súa vida de decir, vou a sacar un proxecto adiante, porque teño 16 anos. Pero realmente todas esas vantaxes, pois todas esas oportunidades, sí que temos axudas, sí que temos non as suficientes, é verdade. Nunca temos as axudas suficientes. Pero ser emprendedor é moi enriquecedor para moitísima xente. Falar con eles a diario, están moi contentos de poder xestionar a súa vida, pois, vale, o que me permita vivir, pero se quero reducir unha xornada, se teño fillos, se teño... Son moitas oportunidades que ti, pois, como traballador por conta allea, non podes ter. Que non as podes controlar. Entonces, sí ti podes controlar a túa vida dentro de determinadas características, obviamente. Entonces, claro, sí, ser autónomo pois non é a estrela de todo ten problemas, todo. Pero sí ten moitas vantaxes. Entonces, a ver, a mí sí que me gustaría pois que a xente en moza non se puxese límites nese sentido, porque creo que todos os que máis os que menos temos soños de decir, a min gustaría meter isto, se eu ti estás traballando, a min pasábame constantemente. A min gustaríame nun futuro pois ter isto, ter o meu negocio, é que teño unha idea tal, faino. O sea, realmente sí que eu sí que
quixera dar esa mensaxe. Que bonito. Sí, no, es... If you can dream it, you can do it. Wow. En mi inglés. taza esto, en mi taza. O sea, eso en mi taza. Mira, Tal cual. la taza si tú puedes, o quieres, y ponte unha sonrisa tamén si puedes. Bueno, eu estou, sí, estou de acordo tamén como, o que pasa é que aquí, aparte, se me así como a mente e o corazón en dous, porque nós ao final estamos falando dende unha posición de privilexio da hostia. Sí. Sí. Seguramente todas esas persoas novas que tes en AGE estean nunha situación de un privilexio, inda que sexa máis ou menos, ou sea, maior ou menor, pero que sí que teñen como unha oportunidade, non? Porque claro, o sea, que está ben, cada un caso a súa circunstancia, é importante validar o que a cada quen lle pasa e as alternativas que pode facer para solucionalo, pero eu, claro, digo, vale, sí, pero é que non temos todas as mesmas oportunidades. Non é o mesmo, pois, eso, unha persoa blanca, home, tal, que é así, o sea, que de repente igual, pois que haxa un sesgo de xénero, Que é moi curioso, porque eu... un sesgo de raza. É que é curiosísimo eso, non? Porque damos por feito que un home ben vestido, coa camisa planchada, vai ter como máis, habilidades, pois eu que sei, imagínate, pois medio da informática, non? E é como, probablemente ese señor non se lavou a roupa el, e non a planchou el. Entón, quero dicir, temos unha percepción das persoas super distorsionada en base a movidas que heredamos, pero, joder, efectivamente, unha persona racializada non vai ter as portas abertas que pode ter unha persona blanca. Por moito que falemos de, sí, somos todos iguales, No. e un mojón. Mentira. A Efectivamente. día de hoxe, mentira. No, que... Quero dicir, non estamos tan adiantados, que No, non estamos tan... eso non é, eso que tamén depende de que zona veñas e de onde veñas e que E como fales. E como fales, e ata que punto ti podes coller e emprender un negocio se non tes cartos, non tes financiacións, nin oportunidade dunha axuda, e que Total, o das axudas, madre mía. a min aquí é cando bueno, Sí, é un melonazo isto, Sí. No, claro, o que comentabas ti agora precisamente o tema de hai xente que emprende porque pode decir, bueno, eu vou emprender. Se sai, pois saleu, non sai. Claro, non todo o mundo pode facer iso. É dicir, Claro, se tes unha persona que te respalde. claro, se tes un colchón no que caer, pois está moi ben ir á aventura. Claro. Pero se non o tes, Si así sí que te levantas 8 veces. Claro, pénsalo 2 veces. Bueno, eu direi que non todo o mundo ten esa oportunidade, O sea, claro, a ver, eu quizáis falo dunha posición privilexiada, pero sí que é certo que non todo o mundo a ten. Entonces, claro, pois, a ver, obviamente non é todo bonito, pero non todo o mundo que decide emprender ou sacar adiante un negocio sabe que vai a sair ben. Non todo o mundo. Bueno, partimos de base, claro. É verdade que non todo o mundo ten un colchón. Pero sí que é verdade que se non das ese primeiro paso, non o vas a ter nunca tampouco. Entonces, claro, sí. Claro, o tema é querer dalo e non poder polas todas circunstancias e contexto social. A Aí mí sí. aí é onde se me Sí. peta la neurona, entón digo, Creo- claro, a que traballos van? Pois aos traballos nos que teñen esa peña super explotada, Sí. porque igual tampouco tivo a oportunidade de coller e sair fora ou, bueno, non sei, é que eu tampouco podo falar porque non sei quen, sabes? Pero, bueno, que me parece importante sí sinalar isto. Sí. Sabes, tampouco situarnos un pouco no The Dream You Can de non sei cuánto que decías tú. Eu non, Walt Disney supostamente. Bueno, eso, no. pero como fixeche esa frase que Sí, gustou sí, moito, sí. en plan, se non sabes que pôr unha sonrisa. O sea, que sí que é certo que, que pagar autónomos ás veces é costoso, ou que ás veces está ben, eu Sí, son claro. autónoma e de momento estou contenta, sabes? É como, bueno, por lo menos estou cotizando, cariño, pero refírome. Pero Moi bueno, ben. tamén ter en conta que despois choro, non? Porque se me rompen os móviles. Tamén ter en conta Patreon, que por favor. para comprarme un móvil a mí, por favor. Sí, por favor. Porque se me rompió. Eso, que tamén é certo que é importante, creo que sinalar que igual que haxa outro tipo de políticas que axuden e fomenten a xente que está, bueno, pues que non teñen Sí, as O sea, bueno, lo escuchamos las ayuditas, no sé qué, pero estamos hablando de emprender. políticas, digo, no ayuditas. Sí, sí, no, pero a xente logo digo, ai, le dan ayuditas. Eu quero recordar, aquí quero compartir un momento da miña vida laboral, da miña vida en xeral. Cando eu iniciei a transición e non tiña aínda un DNI actualizado, ir a unha entrevista de traballo era horrible. Porque chegaba un momento no que che pedían o DNI. Entón, era un cristo ter que dar explicacións, ter que contar cousas, e de repente, unha persona que estaba a isto de contratarte decía,
que le pasa a esta persona? Non lo entiendo. Claro, é que... Entón, xa non só eso, sino que eu un día fun a unha entrevista para camarero e acabaron entrevistando para prostituto. Entón, ya. Wow. Ya. Perdón. Sí. ¿Qué? Sí. Entón, bueno, pues nada, pues aí o tema este de ay, la gente esta del colectivo, las ayuditas, nunca tuve unha vida tan tranquila como cando me deron o DNI. O sea, ter un DNI é maravilloso. Xa non digo, bueno, imagínate, porque hai cousas, pues, como decía, por exemplo, o Apple. É que claro. tú non podes adaptar a tua, nin debes, nin tes por qué, non? Claro, por suposto. Pero mi má, vamos moi por detrás. Entón, xa non é unha movida de emprender, é unha movida de empleabilidade. É que isto que comentas do DNI, o DNI é un privilexio xa non só por eso, polo tema pois eso, de que o cambies ou non o cambies tal, o feito de ter un DNI, ter a nacionalidade e todo eso, é un privilexio enorme, porque É super. é que en Galicia, en todo o mundo, pero vive moitísima xente que se encontra neste intre en situación administrativa irregular que lle pode pasar a calquera. O sea, sí. lle pode pasar a calquera. E claro, incorpórate ti ao mercado laboral sin un DNI. Ou cando estás en trámites de que che dean a ti, pero eu sei por un amigo que xustamente recentemente lle deron a tarxeta de que che dan estranxería, pero que levaba 8 meses. Eso, non? O número, a ti e a tarxeta. Ah, vale. Entón, levaba como 8 ou 9 meses indo a estranxería varias veces. Madre mía. A cada vez atendía unha persoa diferente, dicenlle cousas diferentes. As demoras, ríete tú dos Sergas, que tamén, pero unhas demoras tamén para pedir a cita, non sei cuántos. Entón, claro, moitas veces tes que vir a xente que ven igual cun visado de estudante, pero se ves cun visado de estudante podes traballar un máximo de 20 horas, por exemplo. E con 20 horas que fas? E con 20 horas que fas? Exactamente, canto cobras por 20 horas? Cos alquileres que están en Santiago a 600 euros un piso. Efectivamente. Meñame. Entón, claro, xa hai unha limitación se ves como visado de estudante, se ves como visado de turista nada, porque che dura moi pouquiño, entón non che... Entón, claro, eu penso que hai unha serie de trabas que dependen de políticas públicas, que a empregabilidade non é só a cuestión individual, como comentabas ti antes da circunstancia. Eu penso que hai unha responsabilidade en axudar a empregabilidade e o autosustento, vaya. Sí. Que vai da man das leis, que vai da man das políticas públicas que se fan ou non se fan. Sí, estou totalmente de acordo. É que, o sea, que está ben sinalar todos os puntos, pero sí que é certo que hai algo de que algo está fallando, sabes? Pero está fallando incluso que a xente que temos tamén a oportunidade, porque ves que non hai gustoume moita palabra que usaches, non? De Autosustento. Autosustento. Sabes? É como, é que non hai. O sea, somos absolutamente dependientes todo o tempo. Bueno, eso se temos sorte, porque senón non sei, é como, me estou empezando a hundir, venga. Melón. Neste momento da vida, ter traballo equivale a ter cartos. Cierro melón. El trabajo dignifica. Non. Seguinte pregunta. Gracias. Importante. No. No. Era un melón e era unha manzanita. É un Cristo, porque eso, bueno, pues pasamos moitas horas traballando, a mellor, non? Eu vexo agora, non? Pues, falábamos do autónomo. Pois, non debemos medirlo todo a mellor en cartos, que sí, que son moi importantes. Bueno, pero tamén, si tanto falamos de saúde mental, eu en ningún traballo sentín a tranquilidade que podo sentir agora, aínda que teño moita incertidume de que vai pasar comigo en 3 meses. Teño a tranquilidade de que ao final do día eu estoulle metendo as horas que eu quero meterlle. Claro. E o que salga, pa ben ou pa mal, vai ser pa min. Non estou traballando pa unha persona que non está traballando. Enténdese? O sea, non estou como beneficiando a outra persoa que me está quitando mi plusvalía. Dilo, sí. E así. Entón, pues, eu, de verdad, emprendan. Falemos de comercio local, por favor, un pouquiño, porque a min caime alma aos pés cada vez que vou a un sitio novo, así, eu que sei, vou un fin de semana a un sitio e vexo todo, pois, Zara, o Ixo, esas cadenas enormes, digo, que onda, que está pasando? Bueno, aquí le envío la pregunta. Que está pasando, quero decir, porque está todo tan globalizado, porque que podemos facer para, bueno, rescatar un poquinho o comercio local cas nosas posibilidades, porque somos xente bastante precarizada, non? Esta xeración, cantas crisis levamos encima? Eu que recordo do 2008. Pois mira, pues é tentador comprar en Amazon, eu son o primeiro que sinto, pues compro en Amazon. Non compro en Zara, pero compro en Amazon. E é horrible, eu síntome sucio, pero
con isto podemos abrir un melón aínda máis grande. A ver. Dalle! Vamos. Que Pobres melones, hai unha asociación de melones. Sindicato de melones. alguén debía aproveitar, alguén que faiga, bueno, non que non se fan, pero bueno, alguén que distribúa melóns debería aproveitar toda esta tendencia de abrirlos para... Sí, Sindicato de melones afectados por la abrición. Eso como sería? Isto é unha idea que lanzamos Jóvenes aquí melones. dende Zona Nova, é unha cousa que, A ver, que, sí, sí. que queda no éter, no internet. La cima. Sí, Vale. Escribir, non é? Agora que falas de Amazon e todo eso, claro, bueno, non é exactamente de emprego, pero sí, porque ao final toda esta xente ten xente empregada en condicións, bueno, a saber como, non? Entón, non hai consumo ético baixo o capitalismo, significa que total me doi a lavar tola, porque como total vivimos nun sistema baixo o xugo do capitalismo, pois ao final tanto ten, non? A ver se non explotan a perico, explotan Sí. a outra persona. Responsabilidade individual. Sí. Ese é o melón que eu quero abrir. A Claro. ver, digo un unha tema cousa, este. Donde compro, donde non compro? Vale. Que Sí, faigo, ata que onde non podes faigo? chegar tamén. O sea, Exactamente. Eu quero preguntar aquí algo tamén. Eu non compro en Inditex, nin compro en H&M, porque H&M financia Israel, Inditex explota criaturas. Hola, Mancio, que tal? Patreon, si nos que... entón, a roupa que compro de segunda man, pero teño un Cristo cando teño que comprar calzoncillos ou calcetís. Eso non me gusta de segunda man. Entón, claro. gracias a Dios. Entón, claro, é un desembuche. Para min significa, quero decir, para min non comprar en Inditex é que sinto que non podo ter todas as loitas. E sinto que cando teño que comprar, eu que sei, un cable, pois a mellor teño que compralo en Amazon. Síntome culpable, pero que si estou todos os días aí en plan con non se pode neste sitio, tampouco neste, e logo vexo a peña que vai ali e saca 4 bolsas, digo, es que te quiero romper la cabeza. Claro, o tema é que non, o sea, eu creo que non sei, penso que é como cada un o que poida facer, tampouco é matar o que tes enfrente por non facelo así, cada un, porque que non pode, somos moitos no planeta. Xa, pero mellor se cada persona fixera un pouquiño. Sí, claro, pero ti non podes responsabilizarte nin enfadarte porque alguén decida non responsabilizarse de si mesmo e de ser consciente do que é gastar neses lugares. É que como, que fago? Mato a xente. No, pero temos que mellor pois repartir un poquinho máis a responsabilidade, creo. Ti que opinas, María? Bueno, que cousa de cada Eu creo que hai dúas partes. Por unha banda, creo que falta relevo xeracional, que sí que creo que é un dos principais problemas, porque pois moitas veces é unha tenda, os teus descendentes non a queren coller ou non queren seguir por ese camiño, e xa non só nese sentido, non familia, senón pois calquera. Entonces sí que é un problema, porque moitas pechan precisamente por eso. Outras sí que pechan, pois creo que tamén é un pouco responsabilidade de todos. Ao final, creo que nese sentido é un pouco culpa nosa, porque, a ver, eu falo, por exemplo, eu no Carballiño, hai de todo, vale, non tes un Pontevella, non tes un Zara, pero ti podes sair á rúa e tes tendas de roupa, tes cafeterías, tes librerías, tes de todo. Entonces, sí que é verdade que pois a responsabilidade de todos tamén ten un límite. Refírome, non uns poucos teñen que comprar sempre no comercio local, pero se eu, pois, en vez de comprar un libro por Amazon, vou á librería e compro na librería, eu xa estou poñendo a miña aportación. Claro. Entonces, creo que tamén falta un pouco de reeducación na sociedade, porque non quere decir que non poidas comprar nunca por internet, pero sí un pouco de responsabilidade e sí un pouco de apoio. Entonces, é algo cíclico. Por exemplo, claro, podemos decir, as tendas do comercio local non teñen a mesma variedade ou teñen prezos máis altos. Tampouco podes reducir un prezo cando ti estás ofrecendo pois algo máis personalizado. É unha dependenta que pois te atende, te asesora e non o vas a topar na página web dunha gran cadea. Entonces, claro, aí tamén é outro tema, outro melón, se queredes abrir, parecenos caro pagar por determinadas cousas. Entonces buscamos sempre o máis barato. Que é unha trampa, en realidade. Porque non é a mesma calidade e ao final entras nunha voráxine de consumo. Que igualmente tamén che digo unha cousa. Igual tampouco necesitamos tantas cousas. Igual, xa. O de crecimento é outro melonazo. Xa. Tamén. Porque igual é o que decías ti. Eu, por exemplo, co que acabas de comentar ti, é unha cousa que me interesa. Porque eu, por exemplo, cando compro roupa,
eu quero, si non vou con, a ver, normalmente vou con xente, ou unha amiga ou tal, ou que me diga tal, pero si non, ou a miña amiga está, o meu amigo está no outro lado, eu quero unha dependenta que me diga eso non se queda ben, non se fai boa figura. Dios, pois eu odio que me digan te puedo ayudar en algo, cariño, odio. É que me pon malísimo, de verdad. É que quero escapar. No, El apoyo al comercio local. O que, joder, es que as dependentas do comercio local. No, persiguen. mira, vos días, xa está. Vou mirar, non teño un duro. Pero sí que guai o que dis Eu, ti, que Miri, que sempre está ben, Useña, unha técnica dende fora que non sexa de... Claro, que non Consume, seña consume. Claro, Useña, non opina, ou seña, evidentemente aquí estamos en contra de opinar sobre o corpo dos demais sin que ninguén se pregunte, pero si eu Pero te queda horrible ese. pero que alguén me, o sea, que eu vai a alguén e dice, "Oye, mira, axúdame aquí un momentiño, porque teño dúas tallas, entran máis dúas, pero igual esta me queda mellor ou tal." Sabes? Isto vai ceder, non vai ceder, son cousas que eu... Dios, la puerta al trauma, Para min La eso é como... puerta a la edad adulta, cariño. No, para min decir que son unha persona que non conozco é como darlle en plan, hola, traumatízame. No, pero vamos a ver, hai Claro, límites. cada quen Claro. tamén ten unha relación co seu corpo diferente. Sí. Sí, pero a xente É que non ten ti podes límites. falar, o sea, é E que a ti xente como- fala dunha maneira... Pero ti como, bueno, pero eso tamén é xa, bueno, pues eso Ai, Dios, é que... Eu que sei con que Pues si estou fos un falando. límite, dice, oye señora, te estoy diciendo que si la L o la XL, Pues eu non che levo no ningún. que me digas si tengo la cintura de Kim Kardashian o de la abeja maya. Ai, che quedan os dous. Pues mira, xa está, opíname, dime cal me queda se mellor. llama. Sí, Sincericidio, que bonita palabra, mira. Sincericidio. Eso non é sincericidio, eso é non ter miras, non pensar, falta de cabeza. No. Hai xente que ten desactivado, bueno, en fin. A empatía. No. Eu se tuvera un As botón. miras, eu creo que non lle dan importancia, é unha cousa de bueno, pues mi. Pero... Xa, porque teu día a día, pero por exemplo a min durante moito tempo comprar roupa foi unha cousa que me... Digo, joder, macho, que non me gusta nada. E logo todo é caro. E logo digo, me cago en diola, sabes? Está todo feito para uns corpos. Volvendo a falar do Es que, Dios, santo, No, de pero verdad, sí que que, horror. bueno, Oh. eso, o sea, sí que é certo que molaría como o tamén é que cada un é responsable do que fai. E que nós podemos cambiar o mundo con cousiñas pequenas, pero que sí que é certo, claro, que ata certo punto, que tampouco, bueno, primeiro, eso ya por supuesto, sabes, tampouco voy a llegar yo aquí a cambiar o capitalismo, sabes, porque soy antiamidal. Quero dicir, vou eu torturarme porque un día usei unha bolsa de plástico No, cando no, o 70% das emisións de carbono son das grandes empresas. Claro, No, que xa, me, de repente como, colouseme unha bolsa de, pues mira, sí, da bolsa de plástico no contedor de orgánico, como, bueno, filla, pues xa está, Pues non mira, pasa nada, xa cariño. pasou. Xa foi, o sea, que como, é o que che dicía, o sea, hai algo, sí, de ser críticos cos demais, críticos con un mesmo sobre todo, e dicir, mira, pois intentemos non facer isto, pero que tampouco podemos ir por aí. Xa. Estamos atacando a xente incorrecta, vale? Claro, Non podemos enfadarnos ca xente que temos ao lado que fai as cousas o mellor posible porque son humanos. A quen hai que atacar? Os de arriba. Claro, eat the rich, que din, non? Eat the rich. No, a ver, eu creo que desde o amor, desde tal, pues cambias máis cousas, pero a veces, pues, a ver, é que eu estou intentando facer unhas cousas e é como, bueno, non quero convencerte de que teñas que facer esas, pero reventamos os huevos que encima veña xente en plan, e por que non comes animales? No sé, José Manuel. Ah, bueno, claro, eso No é sé. outra historia. ¿Sabes? Bueno, xa nos metemos en, bueno, Claro, pero... a movida, eat the rich, Si eu tuvera que comer un ser vivo, comería iba a decir a Mancio Ortega, pero non sei. Eso es pellejo. Eso ya. Eso ya non está. O sea, Trigger warning, canibalismo. la No, sociedad pero bueno. de la nieve puede ser. Claro, que la suciedad de la Bueno, pero sí que é eso, que cada un que fagamos o que ben poidamos, pero con cabeciña. Este dixémoslo. Non? No, bueno, pues esta pregunta eu creo que está moi guai. Aparte así como para pechar e E estar aquí- un poquinho máis arriba tamén mola. Hai que ir marchando, pero esta está moi ben. Esa pregunta que está aquí escrita, que ninguén sabe, é o primeiro traballo do que quixechedes fuxir, pero a patas, que digas, Dios mío de mi vida, vía libre para rajar. Se queredes non decides nomes, pero podedes dicir, bueno, es que... Deixámonos en comentarios, Madre nomes. mía. Adivina, unha casa... Adivina, que es? Inditex. Ou comercio local. Pois xusto, Inditex. A ver. Quen empeza? Pois mira, ademais vou fiar así como poido con unha cousa que acabas de comentar ti de que compras roupa ás veces tal, roupa do traballo.
porque tamén é unha movida. Cando tes que ir vestide dunha determinada maneira porque te obrigan a ir así. Eu lembrome que de feito tuve que deixar o traballo porque me daban ataques de ansiedade cando tiña que ir traballar. Ai, Dios. Sí, e o sea, aí sí que dixen, no, mira, a miña saúde vale máis que isto e traballo sai a punta pala. Que claro, eu bueno, traballaba en casamentos, en eventos e así. Entón, claro, tiña que ir pois, de punta en blanco no sentido de pantalón, os zapatos, a camisa, até aí todo ben, máis ou menos, non sei, maior tal. Pero, por exemplo, obrigábanme a afeitarme. What the fuck? Obrigábanme a afeitarme e claro, bueno, tamén dicían que non podía levar brincos. Dicía, ou sen brincos ou con perlas. Eu, porque apreciaba o diñeiro que gañaba, decidín non levar perlas, pero era para decir, no, vos dixeches. Nos perlitas. Efectivamente. Pero si obrigábame a afeitarme. E hoxe que non entendo por qué, porque non traballaba en cociña, de decir. Que iba che que non preguntar traballaba agora en se era cociña. No, era en sala. Entón era como, ti crees que me vai caer un pelo da miña hirsutísima? No, barba. Na sopa na sopa da señora, claro, efectivamente. sí, de la marquesa. Que é moito máis probable que lle caia un chintófano da Pamela desproporcionada que leva posta. Sí, claro. Entón, Sutil. pero si, e a min pois eso, o sea, eran máis cousas, obvio, non era eso só. Pero eso e certas cousas, como por exemplo ter que aguantar unha bandexa con 9 copas, cada unha delas chea, e durante coa mesma man, ou ao final acabas cambiando un pouco, durante un montón de tempo. Dios, que horror, esa xotilización. Como persoa que non ten un fondo físico maravilloso. E ainda cotiveras. No, bueno, pero quero dicir, pero era doloroso, quero dicir. Sí, pero por eso digo que... Era doloroso. É denigrante terte aí de pé, quero dicir, os restaurantes no que se poñen a facer coreografías. Digo, pero que ano estamos? Sabes cando... Que pasa? Sabes cando entran os noivos e claro, e pois cando entran e todo o mundo ten que ir, pois eso, o cóctel o primeiro, non? Así. E tes que estar ali e tal. E lembrome as maniotas despois nos brazos de decir, Dios mío, e tal. Entón, entre eso e bueno, e que ao final a imaxe de cada quen pois é unha cousa moi persoal e que, o que para unha persoa é sacar pelo, pois para outra pois pode estar relacionado coa imaxe, co xénero, con un cento de cousas. Con mil historias nas que non hai que entrar. É como vou Efectivamente. ser igual de profesional con barba, sen barba, con un ollo aquí ou Esa é a miña opinión, pero... ou co pelo tinguido, bueno, sabes? Tamén che digo, se me mandan rapar, evidentemente xa non digo que non. Bueno. Ya está aí, pedimos Que che vaya quen queira traballar, trabajo de mierda. E lembrome de que, o sea, eso de que houve momentos no que, aparte eu xa tiña ansiedade, eu xa permé yo, e xa era como de decir, no, mira, esto dun ataque de ansiedade e ter que tomar un alprazolam para ir traballar. No, claro, ainda encima eso, que ganas ter que gastar en terapia logo. Digo, bueno, despois, claro. Esa movida que xa non nos dá tempo, pero un melón, medicarse para poder seguir Producir. para poder seguir producindo. Cuidado con ese melonazo. Cuidado, bueno, eso para outro día. Contanos aí. A ver, eu relacionado con eso sí que teño que decir que eu o consello que lle dou sempre a unha mellor amiga é non tes necesidade de pasar por eso. Ninguén a ten. Ou sexa, a ver, sí, todos necesitamos traballar, todos necesitamos comer, pero é que, vamos a ver, hai uns límites e somos persoas. Entonces, claro, non me gusta que, pois como eu dixen ao principio, pois sí, nese traballo que foi o máis espantoso da miña vida, eu dixen, vou a seguir, ao final non quero transmitir unha mensaxe de hai que aguantar o que non ten que aguantar. Entonces non é así. Sí que é verdade que, pois, ao final, eu sí que me tomei eso como un punto de inflexión de decir, vale, eu hasta aquí pasei no mal, pois tiña responsabilidades que non me tocaban, tiven que aguantar cousas que non me correspondían por xente que estaba por encima de min e que era a súa responsabilidade, non a miña. Tiven que aguantar cousas, quizáis comportamentos, quizáis pois a veces por ser muller tes que aguantar cousas que tampouco che corresponden. Algo así, ronco. Entonces, pois, sí que eu dixen, pois, hasta aquí. Entonces, eu quixen seguir, porque, pois, para min era importante formarme, seguir traballando. Foi unha decisión personal, pero tamén é verdade que
desde ese día eu tomei máis cousas de outra maneira. Entonces eu apagaba o teléfono, eu facía que non escoitaba, tomei certas medidas que pois tamén o digo para toda a xente nova, o que vives cando tes unha idade, despois pasa o tempo É distinto. materializas as cousas de outra forma. Entonces, sí que é verdade que pois non todos temos que ter unha experiencia así para tomar as cousas de outra maneira, pero é verdade que cando eres novo parece que as cousas afectanche moito máis ou non sabes solucionalas de outra forma. Entonces, sí que aprendes, pero é verdade que non tes que chegar a X punto para aprender, porque a ver, No. A sorte é poder eso, sabes? sair antes e Sí, dicir, mira, cariño, entonces, está aprendendo claro, por outra vía. non é unha mensaxe de aguanta, porque non, o sea, ninguén ten que aguantar nada deso, pero sí que é certo pois que tomas as cousas de outra maneira. Entonces, é verdade que eses primeiros traballos nunca van a ser sinxelos, nunca podemos mandar unha mensaxe de a vida laboral é unha maravilla, porque non é así, pero sí que é verdade que pois hai moitas cousas positivas. Entonces, ti cando pois pasas eses primeiros traballos, esas primeiras se tes que marchar, marcha, ese é o meu consello, pensa primeiro en ti, pero sí que é verdade que pois o futuro tamén é bonito, tamén pode selo. Entonces, a veces eu, por exemplo, agora estou moi contenta, obviamente non hai un traballo perfecto, porque non o hai. O sea, Non, porque somos traballar humanos é e traballar, pensamos e é temos así. cousas. Todos nos gustaría estar na nosa casa ou estar de vacacións eternamente, pero non pode ser. Entón, ao final sí que me gusta esa mensaxe de dedícate ou loita polo que ti queres ser, estuda o que queres ser, busca unha profesión que che permita desfrutar do teu traballo, cos inconvenientes que tamén ten traballar. Entonces, eu estou moi contenta, non teño tantos anos para decir costoume chegar a onde estou. Entonces, bueno, é unha mensaxe tamén de optimismo, porque cando estás estudando e ves que o futuro é moi negro e estamos nunha época na que non hai traballo, sabes, ves bombardeante con moitas cousas negativas, e pois ao final creo que eso non é beneficioso para ninguén, porque ti estás nunha etapa na que queres tamén ver a luz, é dicir, estou me esforzando para conseguir algo na vida, non para que che poñan todo negro tampouco. Entonces, como broche optimista. Sí, non, é que é así, moi bendito nese sentido, é que, bueno, amigos, é así. A vida é dura, como caño toda verdura. Eu quería despedirme, quería dar... Pero dá sabor. Pero dá sabor, podes facer moitas cousas cas verduras, Hai días. jopetas. Eu quería mandar un saúdo moi grande ás empresas que te convencen de que non podes pedir días libres, que te fan sentir mal cando te pos mal e non podes ir traballar, que che pagan menos horas das que traballas, as empresas que non saben facer sándwiches pero venden sándwiches, as empresas que te fan sentir mal cando vas a un sindicato, as empresas que renovan plantilla constantemente porque non a tratan ben, en fin, bueno, pero sobre todo un biquiño moi grande a xente que se rebela e que non deixa que lle poñan a bota na cara. E que ten que seguir aguantando esas movidas. Aguantade, que vos voten con tranquilidad, al sindicato todo el mundo, mis chulis, venga, hombre. Aos sindicatos. E bueno, pois mira, tivemos aquí unha xornada chuliña, así que nada, deixamos vos ata a próxima e xa sabedes, facla faena, cariños? Chao, Chao, chao. amiguis.